Saudos, benvidos a esta acción de Viticultura e Enoloxía de Galicia. E Vega organiza estes días unha importante cita na cidade, unha cita que tiña lugar en Galicia, que activo lugar en anteriores edicións, pero que nunca se celebrara íntegramente en Ourense. Con nós temos o seu presidente, benvido. Hola, bons días, benvido. Director, director. Director. Eh, falamos da reunión de un grupo de experimentación uh -huh. que trae a Ourense, a un montón de investigadores investigadores sí, no mundo da viticultura e da enoloxía, sí. É un grupo de traballo que se fundou eh, no ano 1975, por lo tanto, este é a 33 eh, edición eh faise anualmente de maneira itinerante. É a quinta vez que ven a Galicia, como ben apuntaba, é a primeira vez que se fai non solamente íntegramente en Ourense, sino na cidade de Ourense quixemos traer a equipe por un motivo, primeiro por diversificar, pero segundo porque eh, dende a estación de viticultura eh, sempre estamos lanzando unha mensaxe, non porque a estación, independentemente do ámbito que ten galego, eh, se ubica en Leiro, senón porque temos o convencemento de que Ourense eh, eh, acubillando 4 das 5 de Os de Galicia e unha das 4 IXPs que son as grandes esquecidas sempre consideramos que é a capital da provincia máis vitivinícola de Galicia, non solamente en extensión, non solamente en número de adegas, sino incluso a nivel de estas entidades, o que a coloca como unha das provincias tamén máis vitivinícolas de España en cuanto a número de entidades. Eh, estes investigadores están debatindo estes dous días en Ourense sobre... Pois, pues, eh, en principio, si te parece, vou explicar un pouco en, sí. en rasgos o que é o GTV, en siglas. É un foro de intercambio, é un foro de intercambio de experiencias, é un foro de intercambio de coñecemento e, ademais, é un, un lugar onde, a través de todos, de todos esos intercambios, o que se establecen son sinerxias entre grupos. Por que? Pois porque eh, eh, o que se busca é eh, eh, tratar de establecer vencellos, ligazóns que nos permitan un momento dado aqueles que estemos traballando en temas eh, semellantes e eh, poder conformar macrogrupos que nos permitan ir a competir con outras eh, entidades de outros países pues, a nivel de eh, eh, solicitar financiación para proxectos europeos ou mesmo eh, nacionais a nivel do, do INEA. É un sector o vitivinícola no que se vai moi de xeito independiente e por eso se crea este grupo para unar esforzos. Eu non, non penso que non penso que, que seña exactamente o grupo independiente, todo o contrario. É dicir, isto que demostra é que o mundo do viño tamén é, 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 un é, innovador ou punteiro dende o punto de vista deste tipo de iniciativas. Non todos os sectores eh, productivos eh, teñen conformados este tipo de grupos que, insisto, permiten unha reciclase continua, permiten un intercambio de, de experiencias. Eu penso que o contrario, o que demostra é que este sector é capaz de aglutinar e de mm, eh, traballar xuntos en, a prol duns objetivos comuns. Eh, nos últimos anos, bueno, temos avanzado moitísimo no que é eh a visibilización do que uh -huh. se fai no mundo da viticultura e enoloxía, eh somos conscientes de que non solamente un boviño depende de que ese ano as condicións meteorolóxicas eh precisas, non? Uh -huh. Eh en cuestións de inve de investigación, en tratamentos. Neste momento en que punto estamos? Vamos a ver. Eh tes razón, eu sempre digo que o viño realmente onde principia lóxicamente, na viña. Polo tanto, para nos a viticultura é a base de todo. É dicir, na estación de viticultura é, é a liña neste momento máis importante en cuanto a traballos de investigación, traballos de I+, D, tra, é, é accións formativas e a viticultura. Porque entendemos que é, en base a esa afirmación que acabo de dicir, canto máis investigue a nivel pois pues de, de, de implicación dos tratamentos con distintos produtos fitosanitarios na, eh, in, na posible influencia ou incidencia desto de que estamos chamando cambio climático ou mesmo en eh, como parar ou loitar con determinadas enfermidades importantes como pode ser o milde, o idio, o black rock, etc. etc. estamos eh, mellorando o que sería a materia prima dun produto final falaba do cambio climático eh, nos últimos anos tamén este está obligando os viticultores a adaptarse a novas situacións non, non só os viticultores entendamos, evidentemente hai que hai dúas partes hai unha materia prima e hai un operador vamos chamarlle así, evidentemente os viticultores eh, está obligando a replantexar determinadas cuestións posible no futuro, posiblemente no futuro máis pero tamén e esta é unha das vías que temos abertas, hai que traballar sobre as variedades. Un cambio climático, evidentemente, vai a influir sobre todo o ciclo productivo. Temos que ver cales das variedades que nos temos se van a adaptar mellor ou se poden potencialmente adaptar mellor a todos estes cambios que, se, que están producidos. É dicir, a investigación non solamente eh, traballa para o presente, traballa fundamentalmente para o futuro. E isto que estamos facendo na estación de viticultura. Eh, a EVEGA ven de publicar eh, o terceiro monográfico adicado á variedade do Albariño. Da Albariño, ¿no? sí. Sí, isto sí, é unha... É dicir... EVEGA eh, é un centro de investigación, basicamente, pero ten outras moitas competencias. Unha delas é que desenvolvemos un programa formativo moi importante, non solamente a través de cursos reglados, en xornadas, talleres, e ademais tamén, e, dende hai hm, 4 anos, eh, destinamos das pequenas partidas de recursos que temos a poñer negro sobre blanco determinados estudios, porque ao final a reciclase da xente, a formación continua, eh, non se basa solamente en accións presenciais que ti podes organizar, sino que debe de ter unha base documental. En Neste sentido, Intentamos sempre que a lei de propiedade intelectual non lo permite colgar as ponencias nas distintas actividades que desenvolvemos eh, temos publicados vídeos formativos eh? e ademais tamén pues, este tipo de traballos que o que fan é permitir que calquera persoa que non poda asistir a unha acción de Vega dende a súa propia casa, na nosa página web temos un apartado que se chama aula virtual eh, que está pensada para isto para que calquera dende a súa casa e aproveitando os momentos que teña de lecer poida seguir formándose pois, a través deste de, de tipo de documentos. <coughs> Falábamos de si era un non un sector independiente no que se traballaba un poquinho por libre. Eh, falemos agora de si é un sector conservador ou non lle dan medo investigar eh, os froitos desa investigación. O cambio de variedades, por exemplo, que a veces eh, os viticultores, xenólogos, podes votar un poquinho para atrás nunha determinada eh, DO. Ben, pois eu penso que é as dúas cousas. Porque para min, precisamente, unha persona conservadora non está pechada os cambios. De acordo? Sí, efectivamente, eu sempre o dixen, noto certo carácter conservador no, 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 no sector do viño, pero entendido como conservar todo aquilo que se entende que, que vai eh, sendo, estando vigente, pero introducindo todos os cambios que son eh, necesarios no momento que son necesarios. Aí é onde entra a investigación, aí é onde entran os proxectos de I+, D+, I, I que se desenvolven na estación de viticultura. E a este respecto teño que dicir que, evidentemente, EVEGA, eh, vega, pues, eh, como outros centros de investigación, nos malos anos, eh, pois, pues, eh, tiña pouca carga de traballo, e incluso éramos nós os que chamábamos as empresas para plantesarles proxectos deste tipo, teño que dicir que neste momento esa tendencia cambiou, son as empresas as que nos chaman a nós, para ver as posibilidades de contar con o centro para facer ese tipo de proxectos. Con o cual creo que estou respondendo a túa pregunta. Sí, conservadora, tendo en conta que eh, dentro dese de concepto tamén entra a posibilidade de vez en cambios en aquelo que é necesario cambiar. En todo isto tamén hai tendencias. Eh, no. Hacia onde imos agora? Vamos a ver, preocupacións neste momento, creo que te refires do sector. Bueno, pois pues, unha xa falamos dela, cambio climático, está aí, Segundo, eh, importante eh, profundizar nas variedades que temos, eh, mellorar o seu tratamento enolóxico e poder eh, pescudar en novas variedades dentro das que son autóctonas ou de cultivo tradicional en, en Galicia. E hai outro terceiro piar que é importante, que é o tema dos tratamentos das enfermidades. Faremos de mildio, faremos de oídio, black Rock, enfermedades da madeira, incluso esa amenaza continua que existe coa florescencia dobrada. Esa é unha liña importante eh, que, que, bueno, donde non solamente Vega está implicada, hai outro centro en Galicia que é a Estación Fitopatológica de Aero e que estamos traballando estes momentos en eh, dar solucións, senón para paliálas, sí, cando menos, para uh, diminuir os, os seus efectos. Señor Casales, moitísimas grazas por acompañarnos. Moitas grazas a vos. Oxe, Iki. Eh, a todos vostedes tamén, moitísimas grazas por estar aí.